usted o toma a palabra. Ben, bons días. A pasividade naquel momento do goberno español permitiu que se convertese a fosa atlántica nun gran vertedoiro de residuos nucleares fronte ás costas galegas. Durante 33 anos, entre 1949 e 1982, Gran Bretaña, Bélxica, Holanda, Francia, Suiza, Suecia, Alemanha e Italia verteron ali 140.000 toneladas de material radioactivo altamente contaminante nesa fosa. Os famosos bidóns de aceiro e formigón que foron guindados dende barcos que non estaban deseñados para almacenar indefinidamente residuos tamén foron coñecidos a causa da loita de activistas galegos que se opuxeron e que fixeron visible esta práctica. Os últimos verquidos que se fixeron, que foron feitos por Holanda, están a uns 650 kilómetros de Galiza. Tamén os británicos de 1964 son os que están máis perto, que están a uns 200 kilómetros de Asturias. E ante esta situación, que evidentemente require dunha vixilancia constante, pois vemos unha situación onde os organismos se botan a pelota duns a outros sin aclararnos quen é que está a vixiar e como se está a vixiar estes residuos que poden ocasionar algún perigo no futuro. O Organismo Internacional de Enerxía Atómica considera que estes residuos son de baixa intensidade e asegura que non hai competencia súa vixiar o seu estado. A Organización Marítima Internacional entende que o control das verteduras atinxelle a OIEA e a OSPAR, unha organización creada por diversos gobernos europeos e a propia Unión Europea co obxecto de protexer o medio ambiente mariño no Atlántico nororiental. A OSPAR nin siquiera sabe cando se realizou o último estudio sobre bidóns radioactivos nin cando se realizará o próximo, segundo informacións xornalísticas. Os vertidos de residuos nucleares precisan dun control constante, os riscos non desaparecen co paso do tempo, ao contrario, agrándanse co paso dese tempo. O goberno español tamén contesta dun xeito confuso e sin aclarar ben, o que mostra que tampouco teñen moi claro o protocolo de vixiancia que teñen que seguir estes depósitos de material radioactivo. Ningún goberno do Estado tomou a iniciativa para exixir ou realizar labores de control para determinar se este material depositado na fosa atlántica supón algún tipo de risco para o medio ambiente e a saúde. Parece que entre o oscurantismo e a confusión a que parece que describe ben esta situación, non oír, non falar, non ver, non facer e non escoitar os chamamentos das organizacións ecoloxistas. Por lo tanto, creo que compre que se aclare esta situación, creo que compre que as institucións o fagan e tomen unha decisión de que a sociedade teña claro que é o que se está a facer para garantir a conservación do medio ambiente e que non haxa perigos para a saúde. Por lo tanto, sí que creemos, e aquí adianto un pouco o posicionamento frente ás emendas, que eu creo que non vai haber problema para chegar a un texto conxunto. Sí que entendemos o sentido das emendas do Partido Socialista e do Partido Popular, no sentido de quen ten as competencias para facer eso, quen debe ser o competente para facer eso entendémolo. O que pasa é que tamén entendemos que a pasividade do goberno español ante esta situación, a pasividade que non é duns días, sino que é constante nos últimos anos, nos fixo que nós creemos que a Xunta ten que políticamente mover ficha e actuar políticamente, pero tampouco nos opoñemos a que se incorpore evidentemente a petición de que sexa o goberno do Estado o que actúe, aínda que ese goberno do Estado leva moitos anos desoíndo esa petición de que se estude. Por lo tanto, non creo que haxa ningún problema. A nosa intención era que a Xunta de Galicia pode
seguir amparándose que as competencias nas relacións exteriores non son da Xunta, iso é certo, pero iso tampouco é óbice de que ante un problema que pode ser de todas e todos nós, pois teña que moverse políticamente, non? Por lo tanto, sí que creemos que tamén a Xunta debe de actuar, e non só o Parlamento galego instar ao Goberno do Estado. Por eso incluímos a que a Xunta de Galicia debe de tomar a iniciativa para que se aclare dunha situación, se tomen medidas e que isto xa quede fixado para un futuro quen é o responsable ou quenes son os responsables dos vertidos. Nós evidentemente opinamos que quen ten que ter esa responsabilidade son os países que fixeron eses vertidos, pero que debe de estar recollido nun protocolo moi claro as accións a seguir, non? Bueno, pois, por eso fundamenta a nosa petición, que é moi sinxela, non? A nosa petición era que directamente a Xunta de Galicia solicitase aos países responsables dos vertidos que os manteñan baixo unha vixiancia estricta e constante, que emitan informes para garantir que non están contaminando o medio ambiente. Despois, no seguinte turno, explico un pouco o que creo eu que se pode asumir dos outros textos, que se pode asumir prácticamente son as dúas no mesmo sentido, íntegramente, para que a Xunta tamén inste ao Goberno do Estado a efectuar estas accións. Nada máis. Gracias, don Antón. Turno ahora para un grupo emendante, o Grupo Parlamentar Socialistas, doña María Pierres. Grazas, presidente. Efectivamente, existe unha preocupación sobre este tema que hoxe trae aquí o Grupo de Marea, dado que este termina esa moratoria non decretada hai 25 anos para